Os populares foron preguntados esta mañá sobre o balance que realizan no Ecuador do mandato do goberno bipartito na Deputación. Nunha análise improvisada dende o PP, din que se atopan ante unha Deputación paralizada que pouco ou nada fai polos concellos da provincia. Primero tiene que cambiar el ritmo lo que es la dinámica de la Diputación. Tiene que volver a lo que era antes, dinámica, en contratación, en infraestructuras, en colaboración con otros entes, cambiar lo que es el trato con los demás, no puede estar en conflicto permanente con alcaldes del partido que sea, y después, pues de una vez por todas, tiene que abrirse y tiene que visitar realmente toda la provincia, porque todos los ciudadanos, independientemente del concello que sean, pues son ciudadanos de la provincia de Pontevedra. Dende as filas do PP convocaron os medios para informar que a moción do seu grupo na que preguntaban a presidenta sobre a situación da súa cuñada no Concello de Vigo foi denegada. O informe do secretario di claramente que o Pleno da Deputación non lle compete dar este tipo de explicacións. Pese a isto, dende o PP agardan que a presidenta reflexione e acepte esta moción para o Pleno do luns. Nos o único que pedimos é transparencia, información e que se nos explique hasta onde pode. Nos non vamos a acusar a nadie, non fixemos nunca, paso están os xueces e respetamos totalmente a xusticia, tanto cando nos poida gustar máis ou menos, pero entendemos que hai unha oportunidade, xa que se presumía deso, pois de trasladar ese un pouco estado de transparencia, de tranquilidade e de comparecencia pois no próximo pleno. Logo, de aquí ao lunes, pois lle pedimos eso, que reflexionen. En relación a se tomarán outro tipo de vías para solicitar a comparecencia de Silva, dende o PP dixeron que ian agardar o pleno do luns e que a partir de aí actuarán e tomarán as decisións que consideren oportunas.